Saúdos, benvidos a Faladoiro. Un día máis con todos vostedes e antes de pasar a falar dos temas que trataremos hoxe, voulles presentar os contertulios que me acompañan na mesa. Está connosco Luís Caramés, que tal Luís? Hola. Catedrático de Facenda Pública da USC, María Sierra, que tal María? Hola, que tal? É abogada, e Xoán Bascuas, que tal Xoán? Hola. Xoán tamén é profesor da USC. Ben, pois hoxe, como todos os días, a actualidade é moi rica en acontecementos. Non vamos a poder tratar todos, eu teño seleccionados aquí 4. Falaremos do Plan de Emprego Xuvenil, por falar de algo positivo, ou polo menos así aparenta en principio. Falaremos dos casos de corrupción, o máis recente o caso, a Operación Patos, tamén algo sobre o incidente que tivo Beatriz Sestallo, que agora quedou polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia arquivado, e tamén esperemos que nos dé tempo para falar algo de candidaturas das eleccións europeas. Comezamos, pois, polo máis positivo, polo Plan de Emprego Xuvenil, que hoxe presentaba, despois do Consello da Xunta, anunciaba o presidente Feijóo. Básicamente, trátase duns fondos, dun presuposto de 100 millóns de euros para empregar durante 2 anos co obxectivo de que uns cerca de 100.000 mozos menores de 30 anos poidan ter posibilidades de acceder a un emprego. Este plan destina casi as 3/4 partes para a formación, o cal pois coincide, polo menos é o que se nos di desde a Xunta, basicamente co que se está facendo tamén noutros países e que tivo certo éxito. O exemplo sería Alemania. Eu non sei se me podeis facer, non coñecemos moi a fondo, polo menos agora, como se vai desenvolver, porque é unha primeira información, este plan, pero facer unha primeira valoración sobre, supoño que é clara a necesidade, non, de fomentar o emprego xuvenil. Luís. Bueno, sí, que número fará isto? Será o enésimo plan de emprego cando N tende infinito, porque, pero bueno, está ben, decir que está ben, 10 millóns de euros, supoño que a estas alturas, coa experiencia que xa temos sobre os plans de formación para o emprego, etc., pois haberá poucos buratos onde se vai a por ineficiencia, non? Eu sempre lembro que é unha cousa que por fin estuvo no debate aquí tamén no noso país, a experiencia alemana, que non é superpoñible exactamente, pero que algo poderías aprender de aí, que é o facto de que os rapaces, cando están pois ou na formación profesional ou están na secundaria, poden facer parte dos seus estudos combinando con estancia nas empresas, de tal maneira que coñecen o mundo do traballo e o mundo empresarial coñeceros a eles, porque hai unha gran desconexión entre a empresa e a formación, entre o empresario, as institucións educativas, e isto que levase dito, eu como son o maior podo decir, porque estuve metido neste mundo durante moitos anos, se leva dicindo e repetido e facendo pois con boa vontade, pero con non moito acerto, eu creo que deberíamos de camiñar por aí. Como temos pouca información respecto a isto, pois, en fin, eu me alegro que sexa así, que se utilice de forma eficiente 3/4 partes dese orzamento e para a formación. Non sei se isto ten que ver con aquilo que Rajoy, cando unha reunión da Unión, justamente naquel Consello, o único que saiu como gran estrela dos acordos foi precisamente un plan de empleo xuvenil, con unha cantidade de millóns de euros non moi espectacular, pero relevante. Cecais veña de aí este fondo, non? Porque non vai estar, supoño, aí aillado, ou que non será de fondos propios, non? Todo o que se faga por emprego, por axeitar o mundo dos xóvenes ao mundo do traballo está ben, pero eu sempre digo que se a economía non tira, xa podemos facer todos os programas que fagamos. Están ben, pero eu creo que non é esencial. María, cal é a túa primeira opinión? Bueno, yo desconozco, como también comentabas tú en la presentación del tema, las medidas exactas que van a formar parte del plan y por lo tanto entiendo que no se puede realizar
un análisis muy profundo al respecto del mismo. Evidentemente, como ha dicho Luis, todo lo que sean inversiones que intenten poner solución a un problema tan grave como es el paro, y más en una capa social que está especialmente dañada por el mismo, pues tienen que ser bienvenidas. Ahora esperemos que sean de suficiente efectividad. A mí lo que más me ha preocupado a raíz de los datos que se han puesto encima de la mesa con esta noticia, es los datos que están de fondo de la realidad, el saber que el 60% de los jóvenes gallegos en concreto, menores de 30 años, no superan los estudios primarios, me parece un dato que sería más propio de los años 60 que del año 2014, ¿no? Y si me hubieran hecho la pregunta, por ejemplo, jugando al trivia, le hubiera dicho seguro que no era un dato cierto en la actualidad. Es verdad que quizá este paro que hay en este grupo de jóvenes menores de 30 años sin formación puede tener que ver con el hecho de que en un determinado momento, hace aproximadamente 10 años, con el boom inmobiliario, era muy frecuente que los jóvenes dejasen de estudiar por el atractivo que suponía el cobrar un dinero que le daba la posibilidad, pues, de tener un rápido alto nivel de vida, un coche de alta cilindrada o este tipo de cosas, ¿no? El problema está en que tenemos que atajar las consecuencias derivadas de que toda esta gente, todos estos jóvenes que en su momento tomaron aquella decisión, hoy están en casa sin trabajar y sin estudiar. Y ahí hilo un poco con lo que decía Luis, y es que estos jóvenes que si en aquel momento tenían 16, 17, 18 años, hoy tienen 26, 27, 28 años, por mucho que fomentes la formación, no sé hasta qué punto ellos psicológicamente están preparados para formarse, ni tampoco hasta qué punto pueden iniciar una formación. Entonces me parece que lo que están llamando desde el gobierno de Núñez Feijóo una formación dual, es decir, la combinación de la formación con las prácticas en una empresa, quizá sería más acertado. Por eso digo, y vuelvo al comienzo, que sería importante saber exactamente qué consiste esa batería de medidas que nos han anunciado. Sabemos lo de los 100.000 jóvenes, sabemos lo de los 100 millones de euros, no, pero que se desarrolle. Si yo da formación dual tamén figura na... Sí, por eso digo que me parece interesante, pero claro, ahora hay que ver cómo se pretende llevar a efecto para verdaderamente poder hacer un análisis en toda la dimensión. Xoán. Bueno, coincido con eles dous en que, como foi presentado esta mañá nunha visita a unha fábrica, pois non temos aínda... Non, hoxe foi no Consello da Xunta. Bueno, pero quero dicir que fese público, exacto, entre os medios de comunicación, os datos que temos son en relación á visita a esta empresa, que foi cando se fixo a exposición pública, e os datos que máis se coñecen son, por lo menos mediáticamente, son a raíz desa visita, pois aínda faltan datos para poder avalialo na súa xusta medida. Si é certo, e coincido con eles dous, pois en que para isto é necesario facer unha diagnose de como está a mocidade menor de 30 anos no mercado laboral, partindo incluso da base de si os 30 anos é a idade que podemos entender que é a poboación xuvenil, para empezar, non? Porque en esta cuestión tamén habería algo que dicir. Pero indo ao cerne da cuestión, en torno a un 50% da xente menor de 30 anos no noso país está en situación de desemprego. Un volume moi elevado, que é difícil de cuantificar agora mesmo, se ve na tesitura de ter que emigrar, co cal tamén baixa o volume de poboación activa nesa idade que pode estar en condicións de desemprego. Todos os gobernos, tanto en Madrid como en Galicia, contribuíron a unha constante precarización laboral. Cando a situación era de bonanza económica non se subsanaba a precarización laboral, e cando hai unha crise como a actual, pois sempre se tende a rebaixar as condicións laborais, e o que estamos vendo con isto é que non é unha situación que vai a resolver moito, pouco pode resolver, mais sabendo que no conxunto do Reino de España fai falta un crecemento do PIB de en torno a 1,25% para crear emprego neto, non? No tocante ao propio, bueno, e nin que decir ten que a situación é particularmente dramática no caso das mulleres, non? As mulleres mozas menos de 30 anos
elas aínda están peor que os rapaces. Indo ao contido da propia proposta, bueno, primeiro, isto supostamente está encardinado nun plan estratégico que prevía inicialmente un investimento de 500 millóns de euros e agora anúnciase un investimento de 100 millóns durante 2 anos. Eu quero pensar que ese plan estratégico vai ter unha continuidade e que se lle vai dar un desenvolvemento tamén vinculado a esos 500 millóns de euros inicialmente previstos, non? Que o cerne se pon sobre a cuestión formativa? Sobre a formación profesional dual, non sobre o conxunto da formación. Oriéntase principalmente a formación profesional, non? A combinación de formación académica e prácticas laborais están orientadas principalmente para o ámbito da formación profesional. Engado, ademais, que cunha figura pouco novedosa, como son as bolsas e os contratos de aprendizaxe e de formación, algo que xa existe de feito, non? Hai que ter en conta que no conxunto do Estado e tamén en Galicia o volume de contratación indefinida é igual agora prácticamente que o que había antes da crise, co cal o efecto do fenómeno do contrato é trascendente para resolver isto, non? E pouco máis que engadir. Aquí a solución que se formula basicamente son incentivos á cotización á Seguridade Social de 200 euros dun máximo de 200 euros ao mes durante un máximo dun ano, que poden ter unha suma de outros 100 euros ao mes tamén por un ano, e, polo tanto, non hai solucións novidosas. Si é certo que se fai unha aposta moi clara polo emprendemento, pero hai que ter en conta que se queremos xerar un mercado laboral dinámico e que poda contribuir a unha incorporación de forma estructural, as medidas hai nas que facer non só para o arbitrio desta situación, sino que hai que formulalo con un pacto moito máis amplo, falado socialmente cos distintos axentes e que contribúe efectivamente a xerar emprego tamén, se é posible, de calidade. Si queréis algo máis e despois cambiamos de tema. Moi breve, o fío de que acaba de decir Vasco, xustamente hai algúns temas que son dos que se dan en chamar de Estado e logo non se lle aplica a terapia de Estado, non? Eu creo que este é un deles, onde xustamente debía de ser algo para poñer en riba da mesa e poñerse máis de acordo as distintas orientacións políticas e os que están no Executivo, porque, sen dúbida, son cousas non só estratégicas, senón moi urxentes, non? O que sería realmente unha mágoa é que isto fora unha vez máis un plan máis que pasa o tempo e ao final, cando vas facer unha avaliación de que en que deron estes 10 millóns de euros, pois a mellor entrache unha depresión. Agora ya non sexa eso, non? Sí. María. Nada, únicamente quería decir en relación con los datos que hemos conocido de que, bueno, no porque hasta ahora fuesen desconocidos, sino porque el anuncio de este plan los ha vuelto a poner encima de la mesa en cuanto al 60% de los jóvenes gallegos que no tienen nada más que estudios primarios. Quería decir que eso también, a su vez, ya no solo por lo que supone el dato en sí mismo, a su vez trae otro dato unido, y es la complejidad de que esas personas accedan al mundo laboral, por cuanto que los datos de parados en esa franja de 30 para abajo que no tienen formación son el 28%, y sin embargo los que sí la tienen son el 15%, estamos hablando de 13 puntos de diferencia. De ahí que yo decía que, por supuesto, todo lo que decía Vasco es obvio, que tenemos que intentar que haya pues unas condiciones laborales dignas, una contratación evidentemente pues con unas garantías, etcétera, pero también ir a la base del problema, y es a que esas personas tienen que formarse y que estos datos tienen que bajar, y que por lo tanto la solución no tiene que ser a corto plazo, con miras de conseguir dar la vuelta a unos indicadores para el 2014 y el 2015, que es para lo que nace el plan. Eso sí que efectivamente se soluciona con fomentar la contratación a las personas que estamos ahora contratando, y que nos digan, pues una mujer menor de tantos años, pues te voy a subvencionar su cuota a la seguridad social durante X tiempo. Entonces efectivamente provoca una contratación, un aluvión, por decirlo de alguna manera, de contrataciones, pero claro, como tiene fecha de caducidad,
porque es para 14 y para 2015, dentro de un tiempo, si no aparece, como decía Luis, el enésimo plan, del enésimo plan, volvemos a la misma situación. Entonces, por eso yo incidía en ese dato que a mí me ha dejado pues tan preocupada de la falta de formación, entendiendo por falta de formación no titulaciones universitarias ni formaciones profesionales. Estoy hablando de estudios secundarios, que el 60% de estos chicos de menores de 30 años no los tiene. Y eso es lo que yo entiendo como una medida, por ejemplo, más a largo plazo y, por lo tanto, con máis miras de futuro. Vamos a cambiar de tema porque temos pouco tempo e bastantes cuestións que comentar. Pasemos ao clásico destes días, que é falar da corrupción. E temos moitos casos, algúns moi recentes fora de Galicia, que coñecemos, pois, por exemplo, hoxe as declaracións que fixo a infanta Cristina diante do xuíz, donde máis ou menos viña a decir que ela se encargaba dos nenos e o seu marido dos gastos, ou que os negocios os levaba o seu marido. Tamén o caso do Barça, acusados de un delito fiscal, pero vámonos a chegar máis ao máis próximo, que é o máis noso, non teríamos tempo para falar de todo. Entonces está recente a Operación Patos, onde os imputados e detidos pasaron todos a disposición judicial, todos quedaron libres con cargos pero sin medidas cautelares, e todos se negaron a declarar, se acolleron a ese dereito. Eu que lles vou a plantear e me preguntei cando escoitei eso de que todos, se non será unha reacción a que se declaran, despois vaise saber o que dixeron inmediatamente. Non sei se algo terá que ver con eso. Eso é unha parte que podemos comentar e, bueno, e en xeral o caso este, que me parece que é unha tipoloxía moi semellante a Pokémon, ao millor de menos gravedade, non? E ao millor máis centrado no sur de Galicia e a outra estaba centrada máis en Lugo, non? Bueno, que hai que ir equilibrando, sempre se di Galicia Norte, Galicia Sur, o interior e a costa, e infelizmente, pois, se está equilibrado, non? Lugo Ourense, Santiago Coruña, está máis equilibrado. Bueno, aquí parece que nesta solo toca as dúas tocan a parte de pequenos, a Santiago e a Ourense, non? Que parece que hai pequenas... Ponteareas, Nigrán... E supoño que estarán coordinados para non facelo todos ao mesmo tempo. Vigo, Pontevedra, Diputación de Pontevedra. Pontevedra, tamén. Pontevedra tamén. Así que prácticamente se estende a todo Galicia neste momento a gas Ferrol, non? Que así queda esa zona... En conxunto, un ambiente irrespirável, a meu ver. Os procesos, os procedimentos alongan dunha maneira que supoño que será consonte coa normativa legal, pero, dende logo, desde o punto de vista da cidadanía, é unha cousa incomprensible. Non entendo como nun sumario pode estar pois escoitas que se refiren a cuestións da vida diaria normal dunha familia ou dun individuo, dunha muller, que non ten nada que ver con... aparecen na mesma relevancia que alguén que presuntamente pois meta a man no saco para levarse 3.000 euros cada mes. É dicir, que hai unha especie de asimetría entre cousas quasi banais e cousas que son realmente relevantes, que ao final pois meten todo, mergullan todo no fango. A sensación da cidadanía é que estamos nun país pois de ladróns, non xa de pícaros, porque a picaresca ainda ten algún inxenio, pero isto francamente é simplemente leválo crudo, non? Entón, a mí me dá a impresión de que de alguna forma habría que poñer, estou aquí ao lado dunha experta, habría que poñer algúns límites, decir, bueno, vamos a parar aquí, vamos a levar isto ao final, unha vez instruído que haxa o que teña que... E non, porque claro, eu digo sempre esta cesta das cereixas, non? Que tiras da cereixa, sigue saindo, e resulta que xa estamos como na festa da tomatina, porque, claro, se hai cereixas, e non acabamos nunca, pois a sensación, incluso, a sensación pode ser exponencialmente exagerada. Eu quixera creer que ao final a cousa é moito menos do que amplificadamente se está a ver entre os medios de comunicación e os propios procedimentos de instrucción. Ahora, dito eso, xa remato, por favor, que nos den un pouco de oxígeno, que a política siga sendo ou volva a ser unha ocupación noble, é que xa estas novas xeracións que se están incorporando á escola
que ven a televisión, escoitan as novas na radio, etc., non pensen que viven nun sitio onde isto é normal, porque dá a impresión de que isto é normal, é dicir, que cada día hai unha cousa destas que antes era excepcional, teria que ser excepcional. E non esquezamos que a corrupción ou a percepción que a cidadanía ten da corrupción acaba influindo tamén na percepción que os investidores, etc., teñen sobre o propio país e, ao final, acabamos tendo custos ligados á corrupción. Sí, destas cuestións con María falamos moitas veces, pero hoxe podemos aportar algo novo. La verdad es que sí. Yo, si me lo permites, lo voy a hacer muy brevemente, pero ya que pusiste encima de la mesa la declaración de la infanta, quería decir que en caso de que, como se prevé, no se abra juicio oral contra ella por todo ese desconocimiento que ha manifestado al respecto de la contabilidad de su hogar, solamente espero, como abogado en ejercicio, que cuando aleguemos esa jurisprudencia los abogados en estrados, por ejemplo, en situaciones como las de los ancianos de 70, 80 y pico años, que se les ha puesto delante unas preferentes para firma en base al principio de confianza que tenían con un director de banca, o cuando lo aleguemos en situaciones como la de personas que, no porque sean especialmente mayores en edad, pero sí por un auténtico y absoluto desconocimiento del mundo financiero y bancario, han firmado una cláusula suelo, que no nos digan que aquel que lee tiene que saber perfectamente lo que lee, que es lo que se está diciendo hasta ahora en reiteradas resoluciones. Dicho esto, y con respecto al tema de Pokémon y demás, yo ya lo he manifestado, como tú decías, en esta mesa en muchas ocasiones. Yo voy, como decía también en mi anterior intervención, porque me gusta hacerlo así, o intento ir al origen de los problemas. Y yo creo que en este momento en España hay un problema claro con la ley de enjuiciamiento criminal, y hay un problema claro con que cualquier persona pueda ser imputada en lugar de ser investigada, en lugar de que haya otra figura previa a la propia imputación, y que tengamos que cortar por el mismo rasero situaciones que no tienen absolutamente nada que ver, porque el daño social que se le puede causar a estas personas en algunos casos es irreversible. Dicho esto, también reconozco que aquellas personas que ocupan cargos públicos tienen que tener comportamientos ejemplarizantes, y que el hecho de que un comportamiento no tenga trascendencia jurídica no significa que no deba de tenerla política. Y igual a la inversa, hay otros que a lo mejor no tienen por qué tener trascendencia política y sí jurídica, en las dos vertientes. Por supuestísimo que desde el punto de vista de las personas que no estamos en ningún partido político y que estamos en la calle y que nos levantamos cada mañana con una noticia de este tipo, hombre, pues el desencanto es absoluto, la lejanía de los políticos absoluta, la falta de credibilidad completa, tremenda. Yo creo que a ese respeto, y lo que dijo Luis es que no hay nada que discutir. Yo creo que con independencia del partido político en el que estés, de la tendencia ideológica que tengas, etcétera, esto es un daño a la imagen. Un ministro británico resulta que con a multa do coche da muller tense que marchar do ministerio. Bueno, aquí quedaría un ermo. Decía que es una clave importante. Pero yo quería decir una cosa, si me permite. Voy a poner un ejemplo, ¿no?, de lo que quiero decir, que sea plástico y que la gente me pueda comprender. Actual. Hoy, por ejemplo, hay un senador del Partido Popular en Madrid y diputado de la Cámara Autonómica, Granados, que ha presentado su dimisión, la formalizará mañana, pero ya la ha anunciado, porque tiene, o se supone que tiene, una cuenta bancaria en Suiza. Bueno, según él la tuvo y no la tiene, antes de entrar en política, efectivamente, cuando se dedicaba a inversión bancaria. Vale. El hecho de tener una cuenta en Suiza no es un delito, ¿vale? No es en absoluto un hecho delictivo. Si tú tienes una cuenta en Suiza que está declarada, que el dinero que tienes procede de una actuación... Claro, quiero decir que el hecho en sí, es a donde quiero llegar, no es delictivo. Lo que sí es verdad es que hay situaciones
que en determinadas personas que ocupan determinados cargos públicos no se pueden consentir y son servidumbres de su trabajo. Igual que yo en el mío tengo otras servidumbres. A mí me encantaría ir a trabajar en verano, pues mucho más fresquita de lo que puedo ir y no tener que ponerme una toga como me tengo que poner, a lo mejor con 30 grados y chorrándome la espalda, pero mi profesión me exige por deontología subirme a un estrado con una toga. Bueno, pues yo tengo unas servidumbres, ellos tienen otras, probablemente más complejas, pero también en proporción seguramente a otras prebendas. A donde quiero llegar es a que no siempre podemos hacer una traducción. Ahora bien, en tanto en cuanto la situación no se corrija, no se modifique desde un punto de vista jurídico, la realidad es la que es. Y hay que ser coherente con esa realidad. Y yo creo que es momento de que alguna de las personas que está siendo objeto de todas estas investigaciones, si verdaderamente se acredita que hay un motivo para imputar cargos, hay un motivo para tomar medidas cautelares, hay un motivo para pedir fianzas, etcétera, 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 pues no sé, estaría de más que alguien dimitiese, porque parece que eso, como dicen los chistes que la gente se envía por WhatsApp, se creen que es un nombre ruso, lo de dimitir. Tamén está o custo de oportunidade cero, é dicir, cando resulta que está na política non tens que vivir fora da política, pois claro que... El debate é moi profundo. Algúns dimitiron, non? Algúns dimitiron ou os fixeron dimitir, non? Hoxe o presidente Feijóo decía que as imputacións van a ter repercusións nas listas electorais, non? Solo faltaría. Solo faltaría que unha persona en unha situación de irregularidade pudera participar nunha lista. De feito, hai países tan avanzados democráticamente como o Brasil que teñen a ficha branca, listas limpas, non que chaman eles. Sobre esta cuestión, nunca me he traído, sobre esta cuestión, bueno, primeiro, ti tranquila que a partir desta cuestión que ten desenvolvido a infanta Cristina se vai xilizar moitísimos trámites judiciais. Vai chegar unha persoa a dicir, non sei, non me consta, non me acuerdo, e entón se termina xa o xuízo. Vai ser todo moito máis rápido. Deu a clave de todo isto para min Caramés, o profesor Caramés, non? E é que isto non é política, isto é delincuencia. A política, supostamente, é a actividade máis nobre que se pode dedicar un cidadá, que é o servicio aos seus conveciños e conveciñas. Eso é a política. Todo o demais é delincuencia. Cando un médico que ten unha praza no Sergas, ten a dedicación exclusiva e traballa ilegalmente nunha praza privada, ninguén pon en discusión o que é a medicina, pon en discusión a ese médico. Cando un electricista non cobra o IVA, ninguén di que mala é a electricidade, pon en discusión o electricista. E neste caso, o que hai que poner en discusión é aos delincuentes, non a política, porque o que está creando un caldo de cultivo que contribúe a afastar a xente da política. E nós, o que temos que facer ver é que a solución, a resposta a este problema é a política de verdade, non a dos delincuentes. Dito isto, cales son as ferramentas de control para evitar moitas destas actuacións? O Fiscal Superior de Xustiza de Galicia, por 3 anos consecutivos, leva presentado no Parlamento Galego o seu informe engadíndolle unha relación de medidas de prevención da corrupción, non? Incluso crear unha institución ao efecto, sin xerar máis postos de traballo, máis que deixando esa competencia ao Consello de Contas de Galicia. A resposta a todas as forzas políticas no Parlamento é: moi ben, chaval, palmadita na espalda, fíxelo moi ben, asumimos, imos apoiar, sí, imos desenvolver unha comisión, al efecto, tal e cual. E ao final nada, non fan nada, e que non fai nada é corresponsable desto, Creo que son horas de que tanto os responsables políticos adopten actitudes exemplarizantes como a cidadanía tamén asuma a súa cota de responsabilidade nesta cuestión, que é menor, pero que tamén a teñen. Decía, creo que era Burke, que bastaba con que unha persoa boa non fixera nada para que algo malo acontecera. E neste mundo hai moita xente boa. Para empezar, moitos concelleiros, moitos alcaldes e moita xente que está en moitas corporacións e que apenas cobran nada por dedicarse aos problemas dos veciños e as veciñas. Eso é a política que hai que reivindicar para o noso país. Sí, vamos a facer hoxe unha excepción e non facer descanso porque nos quedan 10 minutos, entonces tamén lles anuncio que como é o último día que presento o programa,
bueno, o último día desta etapa, non? Pero non o derradeiro. Porque, o último, pero non o derradeiro. Senón que o próximo luns xa estará aquí, bueno, xa mañá, pero mañá non hai programa, non hai faladoiro, pero o próximo luns xa estará Susana, que é a titular. Entonces, bueno, pois tomo esta licencia, facémolo continuo e así pois avanzamos nos temas que temos moito, se non nos vai dar tempo ademais a poder trataros. Eu tiña aquí citado, por exemplo, unha cuestión de Santiago, refería a Santiago, que Conde Roa se queixaba hoxe de que el botáballe, digamos, a culpa ao Servicio de Vixiancia Aduaneira, de que el devolvera os regalos que lle fixera Vendes e que non aparecía, e outra xente, pois sí que aparecía. Daba a sensación de que o facían con certa mala intención. Non sei vos que opinades, non? Bueno, yo voy a decir... Rápidamente. ¿Ibas a decir algo? No, eu estaba dicindo que en vigila o vigilante, porque se dá dicito que o Servicio de Vigilancia Aduaneira, a ver que pasa, tamén se van por aí por algún burato ou que? Bueno, yo sí quería estarán decir, inventariados. Yo sí quería decir, pues en coherencia con mi intervención de antes, que manifestaba pues eso, que no todo se puede cortar por el mismo rasero y que no todo es igual, que con independencia de que Gerardo hubiera hecho cosas mal, que algunas le han traído las consecuencias de estar en la situación personal que está, en este caso yo creo que tiene razón. Yo me molestaba en leer esa parte del sumario, esa diligencia en concreto, y la verdad es que llama la atención que en la misma se especifique por parte de los firmantes, ¿no?, de los policías firmantes de la diligencia, que el alcalde de Teo ha procedido a devolver el regalo que había recibido, y que luego, en relación a Gerardo, que yo no dudo de la importancia que tenga Martiño, el alcalde de Teo, ni su persona, ni su cargo. Ni el regalo. Ni el regalo, pero hombre, no creo yo que en aquel momento fuese ni más importante ni más trascendente que el alcalde de la capital de Galicia, que es lo que era en aquel momento Gerardo. Y sin embargo, de Gerardo se pone un miembro del gobierno del Ayuntamiento compostelano, consta también su devolución. Estando unido a los autos, al sumario, la carta y el tarjetón de devolución. Entonces, yo sinceramente creo que cuando menos es llamativo, sospechoso si se quiere, que se especifique de una manera tan clara la devolución del alcalde de Teo, esa es la forma de definir, porque no lo llaman por su nombre y apellido, ¿no? Y que sin embargo con respecto a Gerardo se deje así un poco en el aire, ¿no?, de un miembro en lugar de decir el alcalde. Hombre, eso sí que me llamó la atención. Por esto, porque a mí me parece que Conde Roa ten a especialidade de meterse en todos os charcos que atopa, e no fondo é unha boa persona que se equivoca, que se equivocou moito. Yo ya he empezado dicindo que se hubiera o diluvio, o diluvio meteorolóxico e o outro, non? Pero esas cousas sí que non deberían de ser, é dicir que se os axentes, os funcionarios do corpo que sexa, que a algunha xente chama a atención isto que sexan de aduanas, pero ten que ver co inicio da a confianza que lle ten a Suíza e tal, pois se se fai con un, terán que facelo con todos, é dicir, porque non se di, eso estou completamente de acordo, ¿no? Pone el número de la gente, firmante de la diligencia, y está claramente especificado de una manera diferente el de un alcalde y el de otro alcalde. Es un dato objetivo que a mí me llama la atención. Sí, aparte desto, o tema dos regalos, que podemos facer que reflexionar. Primeiro, como non tiña acceso ao sumario, xurdeme unha dúbida, porque si consta que Cecilia Sierra, membro do goberno, renunciou. Entonces, está facendo referencia en ese momento a Gerardo Conde Roa ou a Cecilia Sierra? Sí, non tiene nada que ver. Digo porque non o sei, non teño acceso a eso. O que si é verdade é que eu podo recoñecerlle o xesto tanto a Cecilia, mesmo chegar a ser tan benevolente como vos e recoñecerlle tamén a Gerardo Conde Roa e a Martiño Noriega, pero dadevos de conta que estamos chegando a tal extremo que aplaudimos o que é normal. No, pero yo no estaba ahora analizando ni valorando que lo hubiera devuelto, sino el hecho en sí de que él se enfada, que es lo que él comentaba. ¿Qué opinamos de su enfado, no? Decía. Eu non aplaudo, constato. Pois entón, permítideme, vou mudar a frase. Que se aplauda, en el persoal, non? Que se aplauda este tipo de actitudes, non? Eu incluso recoñezo que eu sí, eu teño recoñecido en primeira instancia
que ben, non? Pero a cuestión é que isto debería ser o normal. E se non recordo mal, porque é a única información que teño, é a mediática, na tarxeta que escribe Conde Roa, di que seguindo o seu criterio persoal. Por lo tanto, non é unha directriz nin política, nin partidaria, nin da corporación. El devolve por un criterio persoal, que aplica de non aceptar agasallos de empresas que participan en procesos de adxudicación no Concello de Santiago, non? Con todo, creo que isto non vai ni siquiera a enxugar outros charcos nos que se ten metido, ni muitísimo menos. E, por certo, unha cuestión a colación de todo isto. Tamén leí unha noticia moi pequena, moi breve, que unha operación Torre, non recordo ni siquiera de que vai, porque son tantas xa que non sabe de que vai, que se arquivou con todos exculpados. Unha operación tamén destas características que afectou o Concello... Ferrol. Sí, da zona do norte, pero non sei onde era. Os concelleiros de Ferrol era por algún tipo de adxudicación, creo. Unha práctica policial que non era exacto, quero decir con isto que estamos... Perdona, que che interrumpa para que me contestes, para que me rebatas. Eso quere decir que se esas personas que, non sei, non recordo agora se emitiron ou non, según a túa e o vosso partido, de que nada máis estar imputados sería injusto dimitir ahora que quedaron libres, non? A ver, aí temos que ir por partes, porque o noso partido que defende efectivamente non é tanto a imputación, sino que se abre na fase oral, non? Pero bueno, aínda así, porque sí é certo que defendimos antes do Congreso Constituinte, na campaña electoral defendimos eso. E que unha cousa é a responsabilidade política e outra responsabilidade judicial, como ben apuntaba antes María. E creo que eso está no acervo común do conxunto da cidadanía galega. Que unha cousa é a responsabilidade política que se pode derivar, por exemplo, do caso de Lugo, onde pode existir unha idea moi extendida de que López Orozco non sabía nada, pero él sí impuxo políticamente a unha persoa da súa confianza que recoñece que cometeu delitos. Aí ten que haber unha responsabilidade política. Bueno, por eso quero dicir que ao mellor cada caso é distinto, non? Home, evidentemente, incluso para a lei, incluso mesmamente para a lei, cada caso é distinto. Por suposto, pero poño outro exemplo. Actuar políticamente os partidos, ao mellor tamén correcto, pero poño outro exemplo. Outro exemplo aínda moito máis grave que estes. O caso do alcalde de Arzúa e o caso do alcalde do Valdodubra, que pola lei de partidos, nunha acción pensada para o País Vasco, terminan imputados en sentencia non firme e non poden volver a presentarse ou quedan inhabilitados para ser alcalde, que era o que eran, se demostra ou se sentencia que en firme que non son culpables e quedan fora da alcaldía. Esos son, pois como decía antes María, os custos que ten a actividade política. Oye, que nos quedan solo 3 minutos e quedaban 2 asuntos, un deles é moi longo, bueno, o de Beatriz Estallo quería plantear así moi rapidamente, porque foi denunciada por un vigilante do Parlamento por un suposto intento de atropelo. O Tribunal Superior de Xustiza arquivou a denuncia e non vai a continuar adiante. Unha opinión moi rápida deste caso, porque tuvo moita repercusión mediática tamén. Eu alegrome desto, supoño que non había probas para... Pero o que din os diputados e demais é que efectivamente é un pouco descuidada deixando o coche ali, que teñen que vir a quitalo, logo hai outro máis, etc. Non? Bueno, eu creo que precisamente polo lugar onde están, polo que representan, teñen que ser exquisitos, no sentido galego, non portugués do termo, exquisitos nestas cousas, nestes en todo. Me dá a impresión de que este comportamento seguramente é excepcional nela, pois non foi, non? Entón, que sexa esculpada nesto, alegría total, pero logo que haxa un pouco de emenda nestas cousas que se fan cando resulta que o cidadán normal que tamén vai ao seu traballo ten problemas para parquear o coche, que logo non ten un garaxe para que o fillo non sei que... No suposto de que esas cousas sean certas, de acordo? Eu creo que os políticos teñen que cuidar moitísimo máis, e os partidos respecto àqueles que teñen como representantes. Iba a decir que notaba certa retranca ou ironía na intervención, pero tampouco, porque non quero alongar, non podemos alongar o debate. María. Bueno, pues es un caso que me sirve de ejemplo para redundar en lo que he dicho en las intervenciones anteriores. Judicialmente no hay caso,
porque el Tribunal Superior de Justicia de Galicia ha decidido archivar, pero, por ejemplo, para mí, humildemente, y con todos mis respetos a Beatriz Sestallo, para mí políticamente hay un caso claro, y es el caso de una persona que reconoce haber recibido por escrito 4 percibimientos por parte del Parlamento para que retire el coche, y que, pese a que efectivamente lo que fue objeto de denuncia, que fue concretamente un supuesto intento de atropello, no ha sido acreditado por la Cámara, por el visionado de la Cámara. Sin embargo, sí dentro de ese procedimiento, la declaración del policía autonómico, que fue testigo de la disputa entre ella y el vigilante, sí ha servido para confirmar que la misma amenazó, como luego llevó a efecto, con que iba a dejar el coche en la puerta e iba a bloquear la entrada en el parking. Entonces, más allá del hecho denunciado, y que, repito, sobre eso no hay caso, entiendo que hay un comportamiento que yo no quiero resultar brusca en la calificación, pero con todo respeto, a mí me parece de macarra. Usted no sabe quién soy yo, esta es una frase... A mí me parece de macarra, dicho sea con todos los respetos y utilizándolo de forma coloquial, y ese comportamiento de macarra no creo yo que sea ejemplarizante y que no hubiera debido de tener ya en su momento alguna consecuencia. Porque ahí sí, en ese caso, por ejemplo, que yo entiendo que no hay que esperar a nada, porque el hecho criticable no es el del intento del atropello, es todo lo anterior. Ella ha reconocido que durante 6 meses tuvo ahí el coche, incumpliendo reiteradamente ese apercibimiento. Y esa es la parte que para mí, ya de por sí sola, habría de tener consecuencias que no tuvo. Xoán, remata, tes un primeiro, alédome por ela, pero solo por ela, non teño máis motivos de alegría. Tamén me alegro porque o pobre guarda xurado non fora nin ameazado, segundo din os xuíces, nin atropelado, pero tamén é certo que, segundo eu puiden ler, a conclusión que se chega é que non houbo nada que se asemellara a unha acción como esas. Probablemente ti estes maior informada, pero que din, o que parece ser que di a sentenza, non di nada nesa orientación. Eso sí, Beatriz Sestallo xa foi xulgada, políticamente tamén, ou públicamente, perdón, pola cidadanía, porque o que vai quedar na cidadanía no maxín colectivo é que unha macarra que anda atropelando a guardia de seguridade polo parking do Parlamento, e non só eso, sino que ademais abusa das prebendas e privilexios que xa tiña, non? E evidentemente coincido en que isto é unha carga máis sobre o papel que están a desempeñar os representantes políticos no noso país, non, que deixan moito que desexar. Pois moitas grazas, con isto rematamos. Repito o agradecemento a Xoán Bascuas, a María Sierra, a Luís Caramés, e volvo a repetirlles que o próximo lunes estará aquí Susana López.